O amor é unha enfermedade con moito prestixio Luis, cultural. está aquí o médico, eh? Empezamos fatal, Luis, Empezamos fatal. Empezamos fatal. Enfermidade. Ti vas ao médico... Mira, estou vendo as caras, Luis. Sí, Empiezo a dicir que o amor é unha enfermidade. Ti vas ao Empezamos médico, Exacto, empezar ben, eh? non? E dis, teño taquicardia, ás veces sudo, non durmo, Hipertensión. hipertensión, Mala vida. certo? Non? Euforia, veñome abaixo, angustia, estou obsesionado. E como é amor, sonríe, di, que ben, estás enamorado. E a cousa é que con calquer outra enfermidade daríanche unha pastilla. E agora se pode, eh? Peter. Sí, poderíase. É unha enfermedade con moito prestixio cultural. A deixamos libre. Deixamos que todos esos síntomas funcionen, non? Que nos leven por delante, sin ningún problema. Isto non sei. Eu estou flipando porque este home di que o amor é unha enfermidade. E entón, se xa falamos dese amor, Luís, dese amor, señores e señoras, que te levantas pola mañán co almorzo é unha rosa, por exemplo, que che poñen veliñas así e vas directo ao baño, ese amor romántico, Pois está non? romántica ti, eh? Romántico. Segundo Luís, estás enferma. Claro. Ai. Entonces, que estou? Previo, explícalle ti. Estou de funeraria xa. Vamos a ver, é que hai mellor que levantarse pola mañá con ganas de levantarte da cama, contenta, feliz, cun sorriso na cara, con ganas de falar con esa persoa, de darlle os bons días, de ir ao traballo contenta. Tampouco é necesario falar todo o rato, Estamos... Bueno, no, pero ti romántico. sabes que tes a esa persoa para darlle os bons días, que os vai a recibir igual de ben que ti. Entón, é dicir, vaste levantar e vaste deitar contenta, feliz. Sabes que é un amor correspondido. Non estamos falando de desamores e de tal. Estamos falando dese amor, persoa namorada e amor correspondido. Non me podes dicir que iso é unha enfermidade. Pero o problema é que tes as hormonas tan revolucionadas, a serotonina, a oxitocina, estás tan full que cando eso cae... No, pero aí... Pero eu estou falando, ainda estamos en estar namorados e correspondidos. Estamos en amor romántico, claro. Eso pode ser unha enfermidade, eso compro. A ver, Luís, que é o amor romántico, entón? Contesta eso. A ver, eu teñolle manía ao amor romántico porque Jolín. a maioría dos problemas que teño en psicoterapia son de amor. Claro, obvio. É así. Porque o amor move o mundo. Sí, Claro, pero entón ao final o amor pero non está ten en por todos que os ser para ben. sitios. Luis, canto... Move o mundo. Pero non ten por que eso ser tes para máis ben. casos, Luis. Claro, Non me quero empezar a enfrontar contigo tan cedo. No, ti dale. Non, dalle. Luis, pero falamos de enfermidade ou falamos de adicción? Que vai xunto, non? O amor romántico se basa en adicción, posesividade, adicción. Eu non podo vivir sin ela, non hai maneira, non? Eu podo vivir sen ela. Protesta. O público É así, protesta. non? Eu podo vivir sen amor de parella, porque No, teño Luis o amor Muñoz, da miña pero familia e dos meus amigos, pero gústame moitísimo o amor de parella. Luis, que din as Luis, cancións. Non Luis, podo vivir sin ela. Disculpa, temos unha Atención, romántica stop. aquí no público. Non estamos de acordo Dalle. aquí. Non estamos de Rafa. acordo. A ver, O amor, hai moitas clases de amor. Hai amor á xente, hai amor aos animais, Sí. hai amor á parella, pero iso non quere dicir que sea unha enfermedade. Digo eu. Solamente felicidade. o amor romántico incluye oxitocina, Sí, sobredosis de acordo. de dopamina, Según a que sobredosis edade, de testosterona, según a que edade, certo? É que, Pode ser, porque cando eres joven, Patricia. sí. Perdona, Loli, Dale. Manuel. Sí, Cando eres joven, Una pregunta para el público. Si el amor es una enfermedad, ¿quién se quiere contagiar? Yo. Es una enfermedad. Vale.